Hola, yo me Lucía y yo voy a contar algo sobre este libro que leí. Titúlase Atmás de Omedo. Socosa un hombre se aparece terrorífico. En primer lugar voy a contar algo sobre o autor. El autor de este libro es José Miranda. Este hombre tiene 66 años. Nació en Lugo del 8 de diciembre de 1955 y e es un escritor galego. Tamén gañou un premio Modesto Rodríguez Figueiredo en 1988 co libro Na Terra Sombría. Pero hoxe non vos veño falar deste libro, senón do outro que vos contei antes. Este libro, As medo, ten unha temática de terror, pois recolle en nove relatos diferentes de medo, todos escritos polo autor José Miranda. Agora vou vos facer nove pequenos resúmenes. A primeira historia trata sobre un home, o cal que era arranxar unha casa da praia que comprara, e Con sus amigos arranchan a poco a poco. Pero él quería cambiar de sitio a pozo negro. Cuando se pone a en no sitio donde quería por, descubre una caja. ¿Qué habrá dentro de la calle? El segundo relato cuenta la historia de dos nenos. Era la noche de reyes, y los rapaces escaparon los dos juntos para poder mirar a los reyes magos. Esperaron toda la noche, hasta que tres hombres entraron a una casa donde estos rapaces y echaron un paquete. Que serán eses homens e que habrá dentro do paquete? No terceiro conto fala dun rapaz e como no seu povo van desaparecendo todos os animais, os gatos, os cans e incluso os burros. Tamén comenzará a cheirar mal na súa casa. Ese cheiro viña do almacén de abaixo o cal pertencía ao seu veciño Andrés. Pouco a pouco comenzarán a desaparecer as persoas. E mais, o seu amigo Tito desvelarán o misterio xuntos. Que iso correu dos animais? que están dentro da súa en que cheira tan mal. Por que desaparecen as persoas? Terá que ver con todo isto ou será outra persoa ou non? No cuarto relato fala dun home, soñara que unha sombra negra lle quitara algo dourado do peito. Foi ao médico e dicílle que todo estaba ben, que non lle faltaba nada. Que non quitaría e que sería iso dourado. Na quinta trata dun home, o cal un anxo da garda moi distraído, e pola súa culpa pasan un montón de desgrazas. Porque o anxo é tan distraído? E que fai para distraerse? O sexto conto é moi curto, pero conta como nun longo pasillo se toparon un rapaz máis un home bello, alto e delgado. O cal non deixaba de ollar para o rapaz, e cando estaba suficientemente cerca, preguntoulle se creía nos fantasmas. Por que o home lle preguntou iso o rapaz? E este, que lle contestou? Na séptima historia fala sobre un home o cal un amigo que está enfermo e a súa enfermidade falle ter escamas por todo o corpo, como se fose un peixe, e alguén estaba contaminando a auga de toda a cidade. Pero quen foi? Sería él ou tal vez o amigo enfermo? E que botaron a auga? Que efectos tería? No tabo relato fala dunha familia con xenso un tanto especiais. Desta historia non vos podo contar nada máis. Pero, que xenso tan especiais son eses? E a última historia trata sobre unha rapaza que ten unha familia pobre. O seu pai enfermou e o día antes de morrer dixo algo a súa muller. Algo que se fixo realidade. Que dixo a súa muller? Sería bo ou malo? Y para finalizar, voy a contar algunos dos motivos por los que recomiendo este libro y por los que me gusta tanto. O primero, es porque es un libro que te engancha. Cuando empecé a leer, no podía parar. O segundo, es porque está muy bien redactado. Contate cada detalle y cómo pasaron las cosas paso a paso. O tercero, es porque tiene mucho misterio. Casi nunca sabes lo que va a pasar. Y e cuando pasa algo, te sorprendes de lo que descubres. Y e el cuarto es porque aunque que parezca que tomo esta letra, se lee muy rápido. Si queredes saber las respuestas a las preguntas que os dije antes, tendréis que leer el libro. Y e hasta aquí llegó esta recomendación. Espero que os interese, os animéis a leer este libro. Adiós.